Tiña un presentimento, pero nunca pensei que nas vacacións de verán a casa da miña avoa Berta me enteraría dun segredo que foi guardado de xeración tras xeración. Eso foi contado a quen era merecedor de sabelo. Todo empezou cando cheguei á casa da miña querida avoa xunto cos meus primos e coñecín a unhas mulleres que non eran como a todas. Máis tarde, souben que vivería unha gran aventura. Avoa, que buscas? Busco unha chave. Grande, iso é, moi grande. Ti tamén es meiga, avoa. Verdade que é así, avoa? E ti viches o tesouro? E ti viches a chave do castelo?